tampouco queremos contar unha historia que xa contamos moitas, pero ainda nos faltan moitas por contar, pero queremos misturar, como sempre buscamos eses persoeiros da cultura galega que estén tamén relacionados co eido deportivo, que nos gusta tanto a nós de misturar cultura e deporte, de que non sexan excluintes ni moito menos. Sí, ti sabes que levamos 6 anos na teima esta, non? De misturar os dous mundos. E tivemos xente de todas as disciplinas, pois iso, tivemos músicos, tivemos actrices, actores, escritores. E eu penso que especialmente parece que a literatura é o que está como un pouco máis afastado da música, do deporte, quizá máis que a música ou que o audiovisual, non? Ou iso parece, eu creo que non hai nada diso, non? Fíxate un ranking que estive facendo de escritores que xa pasaron por aquí, con Paixón Deportiva. Fíxate, tivemos, por exemplo, a Lois Pérez, que é escritor, ten premios como Reña Lupa ou Agustín Fernández Paz, e foi xogador de primeira división de fútbol sala. E tivemos tamén a un premio nacional de narrativa como a Xesús Fraga, que nos confesou pois que era fan do Quiz Park Rangers. E hoxe imos juntar estas duas figuras, un premio nacional e un xogador de primeira división. Que che parece? De primeira división, de que deporte? Ademais dun deporte que a xente da cultura parece que se lle dá bastante ben, que é o balonmán. Balonmán. Non sei, habría que fazer un estudo. Sí, estábamos co tema do balonmán e o humor, non? Porque lembremos que humoristas que pasaron por aquí que xa recoñeceron que foron xogadores de balonmán ata do máximo nivel, David Zamor, Robert Bodegas, Touriñán, Marcos Pereiro e máis, non? Ainda algún máis que non pasou por aquí, pero tamén Javier Veiga, moitos relacionados co mundo. Pero oso que traemos é un escritor, e máis un escritor non solamente de poesía, pero que sí que estivo centrado moito tempo na poesía, ou está centrado, non? Sí, un poeta, escritor de literatura infantil e xuvenil, Premio Nacional de Literatura Infantil e Xuvenil do 2017, e destacado xogador de balonmán que estivo moitas temporadas en Asobal, que é Antonio García Teijeiro, de Vigo. Hola, Antonio, que tal? Boas noites. Hola, que tal? Encantado de estar aquí con vos. Eso de misturar cultura e deporte para min sempre foi unha das cousas que máis me interesaron. Porque ti sempre o tiveches que facer, non? Levábalo dentro do corpo. Pois levábalo dentro do corpo e tamén impartindo docencias era unha cousa que eu lle dicía aos meus alumnos, non? Dicir, non hai por que separar as cousas. Podemos ler e podemos desfrutar do deporte. Iso foi sempre unha das máximas, e así o fixen eu, que estive moitos anos en o que agora é a Liga Sobal, antes era a División de Honra, no Teucro de Pontevedra, no Academia Octavio de Vigo e no Helios de Zaragoza. Estiveches tamén fora de Galicia, mira, este dato non o tiña eu sabía que estiveras no Teucro e no Academia Octavio, pero non sabía que tamén tiveras experiencia fora de Galicia, que o Helios de Zaragoza no seu día era un equipo importantes tamén do que era a Liga, non? Bueno, era un equipo que tamén lle costaba moito manterse. Eu estive porque fixen a mili en Zaragoza e iso foi, pero vamos, foi unha época moi dura onde non me deixaban case adestrar, onde tiña problemas para sair, era unha época dunha capitán militar da rexión militar moi fastidiado, e bueno, pero pude xogar algúns partidos de Liga Sobal con Helios, e foi unha experiencia magnífica porque era unha maneira diferente de adestrar, un adestrador de auténtica calidade, que non é que os demais non fosen, pero era diferente, non? Entón, bueno, foi unha experiencia preciosa. Unha experiencia preciosa. Primeiro, falaba antes da literatura e da mistura de deporte. O que sí que penso moi difícil é, ás veces, a literatura deportiva. Ti, obviamente, faz poesía, faz literatura, dicía tamén infantil, juvenil. Algúnha novela ou algún poema con temática deportiva, ou o mundo está afastado e é diferente, é difícil? Non, nunca fun capaz de facer algo... É difícil, non? É moi difícil, porque se non queres caer, non sei, en lugares comuns, en tópicos, é moi complicado. Rafael Alberti escribiu un poema a Platko, porteiro húngaro do Barcelona, e Eduardo Galeano fixo grandes crónicas de deporte, de fútbol completamente, porque era un tolo do fútbol. Bueno, eu prefiro ler eses grandes mestres e esquecerme un pouco de escribir eu por aí. Pero sí, o que vos podo dicir é que sempre unín a literatura, porque eu era un pouco becho raro, non? Eu viaxaba a Barcelona, ou viaxaba a Valencia, ou a Alicante, co Calpiso, etc., con todos esos equipos, e levaba sempre un libro de poesía. Eu pasaba a viaxe, pois, lendo poesía,
despois de, antes de apagar a luz, despois de xa da cea e tal e cual, o día seguinte lía. Ben, era un pouco raro, a verdade, pero para mí foi maravilloso, porque foi deixar o balonmán e xa entrar directamente no mundo da cultura, digamos, literaria. Pero o que che pasaba a ti era algo, pero é algo que pasa habitualmente. Eu lembro da miña época que cubría o Celta e que viaxaba moitas veces co Celta, había un xogador do Celta, non vou dicir o nome porque non nos deu permiso mellor, se un día falamos con ele podemos preguntarlo, que era moi fan de Bukowski, que lía libros de Bukowski e os levaba sempre no avión, non? E os xogadores, os seus compañeiros ata se rían dele, Bueno, xa está raro lendo libros, ese comentario escoitouno toda a vida. Exacto, a min de rirse exactamente non, pero non ríe, correcto, dunha maneira rara, verdade que sí, dunha maneira rara. Pero bueno, iso é sorprendente porque agora cando ven pois a miña carreira literaria quedan asombrados e supoño que recapacitarán de que aquel tío que facía aquilo, e aparte de poñerse nunha portería, pois tamén era capaz de ler, porque non se pode escribir ben sen ler, está claro. E a xente da cultura pois tamén queda bastante sorprendida do meu pasado deportivo, non? Hasta que Tela no Faro de Vigo sacou unha reportaxe de 2 páxinas sobre un pouco a miña capacidade deportiva ou a miña... pois a verdade é que era bastante descoñecida, non? E que eras porteiro, ademais? Eu sempre fui un porteiro, sí. O sea... Era un porteiro que ademais fichei polo Centro Juvenil de Fútbol, estiven compaxinando o balonmán, fútbol e balonmán ata a etapa juvenil, e depois tiven que decidirme por un dos deportes e ao final decidín polo balonmán porque se ajustaba moito máis a miña maneira de pensar. Bicho raro dobremente, entón, porteiro, ademais de ler, porteiro, que sempre é o raro do equipo, entre aspas, Sí, que sempre decían que éramos os tolos, non? Éramos os tolos, que porteiro hai que estar un pouco tolo. Bueno, eu discrepo con iso, hai que ser especial, efectivamente, para algunhas cousas, pero bueno, eu sempre amei a portería, nunca me gustaba xogar de campo, cando, por exemplo, nos adestramentos, claro, eu sempre quise en portería, tanto en fútbol como en balonmán, e, bueno, a verdade é que me foi moi ben tamén. Eu deixei o balonmán, ademais, activo como xogador, cando tiña 27 anos e pico, sendo titular do Octavio, tiña por diante bastante carreira, porque era unha persoa que se cuidaba moito, non tiña vicios así espectaculares, e realmente non lle gustaba moito a Octavio Rodríguez que eu deixase nese momento o club, pero eu decateime de que tiña que seguir adestrando a SAR, porque ademais eu era adestrador da SAR de primeira nacional, que era a segunda categoría do balonmán, e despois xa decidín, bueno, pois deixar o balonmán e dedicarme a outras cousas, sin perder de vista nunca, así desguello, todo o que ocorría no mundo do balonmán. Para ser porteiro do balonmán hai que ser valente, sobre todo. Sí, eso sí. Eu sempre digo que non sei como puiden ter 2 fillos tan riquiños, non? Porque, en fin, levei en todas as partes, en fin, en todas as partes. Non imos sinalar ninguna. Algo que aprenderas do mundo do deporte que poderas logo aplicar no teu traballo como literario? Sí, bueno, máis que como o meu traballo literario, como persoa, non? O deporte que eu practiquei era un deporte en xeral bastante limpo, para entendermonos un pouco, non? Do deporte apréndese para a vida, evidentemente, cando se fai deporte por facer deporte, porque nós éramos os profesionais que non cobrábamos, o sea que eu, por exemplo, aprendín moitísimo o que é o tema da solidaridade, non? A solidaridade, porque, lógicamente, non xogas só, xogas en equipo e hai que cubrir situacións nos que, pois, alguén falla, etc. E a solidaridade, non? Iso, para min, foi moi importante comprendelo. Logo, o esforzo, non? O esforzo físico, o esforzo mental, pero sen pasarse, non? Porque eu creo que ás veces hai un problema moi gordo en que queren tanto esforzo, tanta superación, que ao final paga o corpo e paga a mente, non? E agora que falamos tanto de saúde mental, hai que ter moito cuidado con todo iso, non? É dicir, non se pode ir de heroe tampouco, porque o ser humano non está para iso, non? Pero, bueno, xa digo, o compañerismo, a amizade, incluso, eu teño amigos grazas ao balonmán, bueno, saber asumir, ademais,
que a vida son victorias, pero tamén son derrotas, non? Iso é moi importante comprender que nada é perfecto, que unhas veces as cousas saen ben, outras cousas saen mal, ser modesto, eu facía malos partidos e pedí o cambio porque non me atopaba ben. Bueno, unhas veces se gaña, outras se perde, pero hai que asumir con elegancia a derrota e a victoria tamén. Por desgracia, seguramente, por los equipos por los que xogaches, coñeciches máis derrotas que victorias, seguramente, non? Pois sí, pero sabes que cando conseguíamos alguna... Bueno, eu recordo un Teucro Atlético de Madrid co pabillón ata a bandeira, o Atlético de Madrid, que era un equipo potente daquela, con Cecilio Alonso, con un montón de xente moi boa, e perder en Pontevedra. Ademais, ese día xoguei todo o partido, e a verdade é que foi unha desas victorias que pagan por 10 partidos perdidos. Cecilio Alonso, que era o ídolo do meu pai. Eu sempre lembrarei porque era o que me falaba meu pai, de Cecilio Alonso. Claro, lógicamente. Unha gran xeración. Eu quería preguntarlle unha cousa, Antonio, se me permitides. Hombre. Antes falou de Alberti, da Platco. Eu creo que Antonio coñeceu personalmente Alberti. Non sei se botarían algunha parrafada sobre balonmán, sobre fútbol, sobre... No. Sí, eu tive durante 2 anos unha relación con Rafael Alberti moi boa, teño a miña casa chea de cousas. Bueno, figuro na súa roleda perdida. A verdade é que coñecer Alberti foi para min moi importante, non? El gañou o Premio Nacional de Poesía con Poemar ao Mar, con Marinero en Tierra, eu gañei con Poemar ao Mar. Bueno, hai moitísimas cousas, pero eu aprendi moitísimo del, e sobre todo aprendi unha cousa: ás veces as grandes persoas, as persoas de maior nivel son as máis generosas, e Alberti demostrou sempre unha generosidade enorme con todo o mundo. Sinceramente foi desas amizades que ten moi profundamente, que non as utiliza para presumir, pero xa que os sacaches direi que sí, que foi algo maravilloso, pero de deporte non quería saber nada. Dicías antes, Antonio, que dunha forma ou outra nunca desconectaras de todo, que é o mundo do balonmán. Xogaches no Octavio, xogaches no Teucro, e agora faloche primeiro Vigués a Vigués. Vaya mago a situación do balonmán en Vigo, do que era, e como está, que é terrible. O Teucro non está tan mal, pero non está tampouco ben. Tampouco está ben, Non. A verdade é que Galicia, pero en especial a provincia de Pontevedra, sempre foi unha provincia con moito balonmán, e balonmán de moita calidade, non? Logo, outros casos éramos problemas económicos, pero ao final todo se ven abaixo. Es que eu, ademais dos problemas de que non vexo que as empresas que apoyen os equipos que poidan sair de aquí, os presidencialismos nunca foron bons. E entón eso pagou no Academia Octavio, evidentemente, porque lle faltaba unha infraestructura como club importante, cando tiña realmente unha boa base, ademais. En fin, son cousas que pasan. Menos mal que nos queda o federalismo do Morrazo, porque me están facendo sufrir. E a Galia, son como Asterix e Obelix ali. Efectivamente, eu sempre estou sufrindo, vendo resultados, vendo as eiras que llevan mal, ahora parece que ahora están arrasando. Bueno, pues estou moi contento, son os únicos que están mantendo. Pois eu creo que gracias a unha afición que teñen moi potente, pero sobre todo a unha organización directiva que dende Manuel Camiña hasta agora eu creo que subo manterse e darlle sentido a un proxecto tan fermoso como é o proxecto do Cangas, non? Eu, sigo, non podo ir a Cangas, pero sí que estou sempre pendente dos resultados. É que eu crecín tamén, meu pai tamén estaba metido, porque no balonmán en Pontevedra, en Vigo, daqueles, cando eu crecía, nos 80, meu pai xoga no equipo que había no grupo de empresa de Citroën, que tiñan equipo de balonmán, e había moitas cousas, creo que Vulcano tamén tiña outro. Claro, Vulcano, estive eu a piques de fichar o Vulcano, pero cando iba a fichar o Vulcano, o Vulcano desapareceu. Liga de empresas de balonmán, case, non había, o sea, non había Liga de empresas, pero estaban metidos todas as empresas. Efectivamente, ligas de empresas, pero despois xogaban en federados, o sea que... Creo que ata que foi presidente do Celta, Carlos Mourinho, tamén estaba moi metido niso, o seu irmán. Iso xa non o sei. Sí. Carlos Mourinho, non quero falar. Sí, pois tamén, sí, pero que era algo que estaba moi arraigado, era un deporte que... Home, a ver, é que de algún lado ven pois a tradición, os momentos que vivimos. Cando chegaron a ver 4 equipos galegos de balonmán na Liga máxima categoría. 4 equipos de Pontevedra. Por eso. Chapela, Cangas, Pontevedra e Vigo.
nun radio de 50 kilómetros ou menos, 40 kilómetros, había 4 equipos da máxima non é categoría. xeración espontánea, que iso ten que haber unha base detrás de apoio económico e social, non? Claro. Baixaba uno, subía outro, era un pouco así, non? Sí, Pero eran equipos todos que sempre apostaban por subir, es decir, estaban preparados para intentar... Houve un ano histórico, creo que foi no 90 e pouco, no que hicieron os 4, os 4, en 50 kilómetros. Os 4. Iso non o recordo, Lembro. No, se o lembras eu non o dubido. Digo que non o recordo. Sí, pues hicieron os 4 da máxima categoría, que é unha auténtica pasada. En 50 kilómetros ter 4 equipos, me lembro cantos eran aquí os planetas. Antonio, que pasamos un rato moi agradable contigo, falando de balonmán e de literatura. Permíteme unha recomendación, e tamén fago a Martiño a toda a audiencia, que falamos sempre de literatura deportiva, que non, lín un libro este último mes que me gustou moito, chamase Moeda ao aire, escribindo un rapaz que se chama Sergio Vázquez Jodar. Escribindo un rapaz que creo que é catalán, é sobre fútbol, sobre unha historia ficcionada dun xogador de fútbol. Gustoume moito, a tomar de nota, Moeda ao aire, un libro que a min, a verdade, que é moitas veces difícil atopar vos libros, porque sempre falamos aquí de David Trueba, que non a mí non me gustou moito, Martiño, que xa falamos algunha vez, e de algún máis, o famoso de como chegaron a final de Wembley, que sí que é maravilloso, pero falta novela deportiva, que é difícil, como dicía antes tamén Antonio. Sí, non é doado, pero un celebra moito que haxa boas novelas, porque, mira, hai que recoñecer, cando se fai unha novela deportiva, primeiro ten que ser literatura e despois ten que ser deporte. É dicir, que porque conte unha historia deportiva já non quere decir que sexa unha cousa boa. Hai que facer boa literatura e dentro desa literatura que o deporte teña presenza. Eso para min é o máis importante. Non che fixen a pregunta case que obligatoria neste tipo de entrevistas. Que era máis difícil se escribir, que é máis difícil se escribir ou parar? Pois, máis fácil é escribir, porque non tes ninguna presión engadida, ¿no? Pero parar con un pabillón, por exemplo, de Pontevedra cheo ata os topes animando e con unha prensa, ademais, que era dura cos xogadores, é dicir, que o seguinte día do partido, do día de Pontevedra, pois se non estiveches ben, levabas paus. É dicir, había moitísima presión. Pensa que a mes, cando collín a mellor época do Teucro, na mellor época non, unha boa época do Teucro, o Pontevedra estaba abaixo, non? É dicir, era máis importante ir os domingos ao pabillón dos deportes de Pontevedra que ir a Pasarón. Entón, bueno, era moita presión, pero foi precioso. Foi unha época moi bonita que, por desgracia, pois desapareceu. Para as dúas cousas, seguro que hai que estar inspirado, e creo que inspiración, por sorte, creo que esa sí que tiveches, pero hai moito de traballo, hai moito de traballo. Non todo é talento, non? Non todo é talento, porque para escribir hai que ler moito, hai que rachar moito, hai que pensar moito, e para parar hai que adestrarse moitísimo, hai que traballar moito. Así que, bueno, o esforzo do que falaba eu antes, tamén no deporte e tamén na vida, en definitiva. Antonio, un placer e moitas grazas por este ratito de radio. Igualmente, moitas gracias a vos, é un placer e a vosa disposición para cando precisedes. Unha forte aperta. A ver, Martiño, sorpréndenos, cal é a canción, o grupo favorito de Antonio que buscaches? Pois mira, busquei unha canción super clásica con letra de Alberti, que é o A Galopar, que facía Paco Ibáñez, pero ímola poñer na versión que fixeron Niños Mutantes nese disco, que eu creo que xa puxemos algunha outra canción. Que o deixan, creo que colgan os instrumentos de Niños Mutantes, pois, anunciaron outro día. A min gustanme moito, pero teñen un disco de versións que se chama, creo que, Grandes Éxitos de Otros, que é fabuloso. Ten versións que son mellores que, ou polo menos igual de boas que as orixinais. Este é o A Galopar clásico de Paco Ibáñez. Veña, marchamos con Niños Mutantes e A Galopar.